A uns 1000 metros de altitude, na serra do Faro de Avión, nace o río Cerves e chega a comarca do Ribeiro para darlle forma ás Pozas de Melón. Aquí esculpe a pedra entre pequenos laberintos de piscinas naturais que ofrecen refuxio aos que, aínda lonxe do mar, buscan escapar da calor da cidade. A beleza do lugar é a primeira sorpresa para os visitantes, a segunda, a tranquilidade que se respira. Nos ha sorprendido bastante porque, por desgracia, en la zona en la que vivimos, encontrar un sitio así con tan poca gente, tan limpio y el agua tan cuidada y en la que encima podamos venir con los perros es prácticamente impensable porque todo está súper masificado y tampoco tenemos esta cuantía de agua, entonces ha sido una sorpresa increíble, pero increíble. Es precioso, precioso y cuando no lo tienes y lo ves, todavía más. Increíble, de verdad. Moi bonito. As Pozas de Melón son ben coñecidas na zona, están moi preto de Ribadavia e non é difícil chegar ata aquí, por iso a procedencia dos visitantes é tan variada. Soy de Callosa, en Sarriá, de ahí de la zona de Alicante, y estamos aquí de vacaciones, visitando la zona de Orense y hoy disfrutando un poco del río y de la buena temperatura que tenéis por aquí. ¿Y os imaginabais algo así? La verdad que no teníamos ni idea y nos ha sorprendido un poco, la verdad. Un río de conto no interior de Ourense que, como un segredo espallado entre moitos, segue a sorprender mesmo a quen coñece de sobre o lugar. Dende Novas, soimos vir aquí, é un sitio moi bonito, estábamos falando de que Galicia é fermosa. Eu vivo en Estados Unidos agora, estaba falando con un amigo de alá, mandalle fotos e di, buah, que parece un conto de hadas, e que é unha locura. Estades aquí como nun spa privado, Sí, xa che digo. O Cerves remata a súa andaina no río Miño e aí atopamos un deses lugares nos que a auga cobra todo o seu sentido. Na parte máis ancha do cauce, o Parque Náutico de Castrelo revive coa chegada do bo tempo. O lugar quedará case pequeno no verán, pero agora, a finais do mes de maio, convértese en case un luxo para os visitantes. Estes coche e ganas de bañarte ben, este sitio moi bo. Esta época do ano é a mellor. Augas calmas as de Castrelo, que son unha benvida e todo un agasallo para os amantes dos deportes náuticos e para aqueles que foxen dos rigores das altas temperaturas e o verán adiantado. En Ribadavia incluso está a Veronza, está o río, pero aquí hai máis espazo, é máis cómodo. Non hai moita xente, normalmente, si que algunha vez, ou incluso en pleno verán, sí que depende da hora, é máis incómodo. Pero hoxe estes días que a xente traballa, aínda ten colexo, actividades, estáse genial. Bueno, e como temos o verán adiantado, non? Sí, desde logo, que maravilla. Esta viaxe polas augas do interior lévanos agora ata Ribeira Sacra. Ali o concello do Sabiñao agocha unha das áreas fluviais máis sorprendentes. Bosques e viñedos protexen a praia da Cova aos pés do río Miño. Chama moita atención por o entorno, se está moi ben, a auga está quentiña, é un remanso de auga ademais que tampouco non teñen ningún tipo de perigo, se está ben. Pois un retiro moi bo para desconectar do día a día e é segura. Somos moi privilexiados ter un entorno así e poder disfrutar del nada en media hora. Nada ten que ver cunha praia, pero en días como a de hoxe semella que non se bota en falta. Nen sequera os que viven a carón do mar son quen de abstraerse da beleza sorprendente do lugar. Toda Galicia é espectacular, tanto a costa, non? Que sempre tiramos a costa, pero é certo que sitios como este, con esa praia, as árbores todo ao redor, é fantástico. A min sorprendeume moitísimo, a verdade. Polo camiño hai sitios espectaculares, 100%, vamos, destos que te paras, e mira que nós en Ferrol temos as fragas de Eume e tal, que son maravillosas, pero os cañóns aquí espectaculares, non se me ocurre outra palabra. E das beiras da Ribeira Sacra subimos ata o teito de Galicia, o concello da Veiga. Alí a máis de 840 metros sobre o nivel do mar, o encoro de Prada acolle a praia dos franceses, encravada na área fluvial do río Xares. É a primeira praia fluvial da provincia de Ourense que acada a bandeira azul. A natureza non escatima en lugares únicos nos que lonxe do mar a auga dos ríos e os encoros nos ofrece unha alternativa coa que escapar das inclemencias da calor. O interior aposta pola beleza e a tranquilidade destes oasis de interior, pequenas xoias da nosa natureza.